Este ano son varios os países que contan con máis dun representante. Italia non só levará a Basilea a Lucho Corsi, tamén a Gabri Ponte por San Marino, e incluso a Miriana Conte, cuxo pai é napolitano. Os CAI, que representarán a Suecia, son finlandeses. Abor e Tina, os representantes de Alemaña, son austríacos, e a representante de Irlanda, Emi, é norueguesa. Pero é que a cousa non queda aí, porque España conta con 1,5 artistas neste festival. Á nosa rumbera hai que sumarlle o representante de Noruega, Kyle Alessandro, cuxo segundo apelido é Villalobos. O seu pai é de Madrid e criado en Fuengirola, Málaga. A súa avoa era de Salamanca e o seu avó peruano. Kyle iniciou a súa andadura na música con tan só 10 anos no Got Talent nacional e sen presa, pero sen pausa, foi desenvolvendo a súa carreira musical en diferentes xéneros ao mesmo tempo que ía crecendo. No ano 2023 presentouse ao Melody Grand Prix, a histórica preselección norueguesa, como parte do grupo Umami Tsunami, pero, aínda que conseguiron chegar á final, quedaron últimos. Pero como os últimos eran os primeiros, neste 2025 Kyle logrou, por fin, o primeiro posto, esta vez en solitario, gañando o xurado e televoto nunha edición que recibiu críticas bastante unánimes polo seu pobre nivel. A canción que levará a Basilea chámase Lighter, para que se inspirou na enfermidade da súa nai e, en definitiva, na necesidade de manter a luz fronte á oscuridade, é dicir, a necesidade de sobrepoñerse ás adversidades. Noruega aposta por unha canción radiofórmula sen pretensións das que non abundan este ano. Conseguirán iluminar o escenario de Basilea? Lighter, de Adam Boots e Kyle Alessandro. Canta Kyle Alessandro, Noruega.